Buenas tardes. Bienvenidos al boletín de noticias. Miguel presenta un boletín informativo no estudo de radio da Escola de Imaxe Son de Lugo, pero non é esta a primeira vez que se pon diante dun micrófono. Éramos unha pandilla de amigos, íamos cosas de radio, pero con manetofones, metíamos el manetofón, hablábamos, me poníamos música e, bueno, Celia tamén experimentou a máxia da radio na súa xuventude. Conectábamos con Radio Nacional, poníamos las noticias, despois discos dedicados, se chamaba La Voz de la Límia, emisora sindical. Agora comparten experiencias e novas sensacións co resto de alumnos no taller que organizou esta semana a Fundación TIC a través do INLUGO. É a primeira vez que hago un curso deste de tipo e a verdade es é que estou encantada. Escúcholo a radio moito, pero no sabía cómo se hacía la radio. e con este curso ya llevo outros conocimientos e outras experiencias. Un técnico do Inlugo e unha profesora da Escola de Imaxe e Son, desvelánlles os segredos dunha emisión radiofónica. O taller está un pouco dividido en unha parte teórica e unha parte práctica. A parte teórica así moi ligerita, pois pues un pouco de historia da de radio, un pouco de tipos de emisoras que hai, un pouco de programas informáticos, pero o máis importante, o que intentamos desarrollar durante máis tempo, é pues es eso, a parte práctica. Y recuerden, no dejen nunca de escuchar la radio. Y de un dato curioso: los ingleses son los que más lotería compran por la internet.